Abstencións. Votos a favor. E ahora a proposta de estimación de ampliación do tratado. Señoría. Vistas as alegacións presentadas en plataforma sobre o acordo plenario do 30/7/2015 de proposta de ampliación do trazado camiño R125 de Ventania de Rens, visto o dictamen favorable por maioría, con 8 votos a favor de do PP, SDG, PSOE e BNG e unha abstención do Grupo Mixto, proponse, primeiro, desestimar as alegacións, segundo, elevar definitivo o acordo de ampliación e terceiro, aprobar por resolución da alcaldía logo adquirida a firmeza do acordo plenario a constitución dunha comisión con personal técnico cualificado e señor delegado de Patrimonio e representación do Concello. Pasamos. Algunha intervención sobre isto? Pasamos a votar a desestimación das alegacións. Votos en contra, abstencións, unha, votos a favor, o resto, queda aprobado. O quinto punto é proposta de solicitud de autorización ao Ministerio de Facenda e Administracións Públicas da reposición de praza de vacante da Policía Local. Este informe en relación á aprobación ao Concello de autorización para a reposición do 100% das plazas vacantes de policía e o dictamen favorable de Comisión de Contratación Persoal Especial de Concello do 23 de decembro. Primeiro, solicitar ao Ministerio de Facenda e Administracións Públicas a autorización para a reposición do 100% de plazas vacantes de Policía Local para a aprobación da oferta pública de empleo do Concello de Narón para 2015. Segundo, remitir á Secretaría Xeral de Coordinación Autonomía Local o informe de intervención ao propio acordo plenario. Esto foi dictaminado favorablemente pola intervención de fondos e pola Comisión de Contratación Persoal de Contas de 23/12/2015. Algunha intervención? Pasamos entonces a votar. Algún voto en contra? Abstencións? Queda aprobado por unanimidade. O sexto punto é proposta de corrección de erros nas normas de xestión das axudas sociais ao personal municipal do Concello de Narón. Visto o informe do Servicio de Recursos Humanos, dictamen da Xunta de Persoal Conxunta Funcionarios Personal Laboral do 7 de decembro de 2015 e o dictamen favorable da Comisión de Contratación Persoal Especial de Contas de 23 de decembro en relación á corrección de erros e omisión de texto novo nas normas de xestión das axudas sociais, se propón aprobar a corrección dos erros materiais detectados no acordo de aprobación polo Concello Pleno de 29 de octubre de 2015. Son. Algunha E remitido o texto ao boletín oficial. Algunha intervención? Pasamos entón a votar. Votos en contra, abstencións, queda aprobado por unanimidade. A proposta número 7 é desestimación dun recurso presentado contra o acordo do Concello Pleno de 29 de 10 de bonificación das taxas de suministración de agua ao TAPE. Visto o informe da Xefa de Servicio Sociocomunitario do dictamen favorable por unanimidade á Comisión de Contratación Persoal Especial de Contas de 23 de decembro, o seu presidente pode desestimar o recurso interposto. Algunha intervención? Votamos, votos en contra, abstencións, queda aprobado por unanimidade. O punto octavo é proposta de estimación dun recurso presentado por parte do Concello Pleno de 29 de outubro de bonificación de tasas de suministro de agua potable. Visto o informe da Xefa de Servicio Sociocomunitario Municipal e o dictamen favorable por unanimidade da Comisión de Contratación Persoal Especial de Contas de 23 de decembro, se propón estimar o recurso interposto. Algunha intervención? Votamos. Votos en contra, abstencións, queda aprobado por unanimidade. O punto noveno é proposta de inclusión de representantes corporativos dos distintos consellos territoriais. De conformidade co regulamento orgánico do Concello de Narón, he visto que se produce un cambio de corporación e o dictamen favorable por unanimidade da Xunta de Portavoces de 28 de decembro de 2015, se propón a aprobación de inclusión dos representantes corporativos dos consellos territoriais da Gándara, Arbo, Xubia, Freixeiro, Santa Lucía, Piñeiros, Couto, San Xián, San Mateo, Roxo, Pedroso, Sedes, Castro e Aguado. Algunha intervención? Moncho? Bueno, gracias. Vamos a ver, cando comenzamos a legislatura, o primeiro que nos pidiu a señora Catalina foi que fixéramos a valoración das persoas que ían a representar os grupos nos consellos territoriais. Agora, pasados máis de 6 meses, estamos a aprobar a valoración dos representantes de ditos consellos. É evidente que a reunión semestral dos concellos non se fixo, xa que non se pode facer. Na Xunta de Portavoces facíame un follow para. que non presentase mocións sobre temas nos que están a traballar. Dáse conta vostede que non lle presentamos unha moción instando a cumprir coa súa obriga sobre os consellos territoriais, a pesar de que algúns veciños nos reclamaban a súa celebración. Dei un marxe de confianza e non cumpriu coa súa obriga. E hoxe eu tamén son culpable de non facer o meu traballo de fiscalización da súa labor. Ao mellor agora quérenos explicar ao pleno e aos veciños presentes o porqué deste retraso e eu tamén teño curiosidade por saber por que non se invitou aos restantes partidos a participar nas reunións que tivo cos representantes das entidades asociativas. Moitas gracias. Alguna intervención máis? Cari? Sí, bo día. Bueno, dicirte que este punto vén hoxe a este pleno porque non todos os grupos políticos tiñan nomeados os seus representantes. O Partido Popular, por exemplo, non o puido facer o mes pasado, dada a situación que tiñan, e non me parece, lóxicamente, non se pode convocar os consellos territoriais se non están nomeados os representantes políticos. Por lo tanto, en canto foi así, en canto estuveron todos nomeados, ven este pleno, foi a comisión correspondiente, bueno, a comisión correspondiente non, que tuvo unha xunta de portavoces, e para o mes que vén espero que se convoquen os consellos territoriais. Por certo, non todas as entidades teñen nomeados aínda os seus representantes, tamén para facer esa convocatoria, pero se fará no mes de xaneiro. E, por outro lado, me gustaría saber a que convocatorias coas entidades non se convocou o resto de grupos políticos. Se se refire vostede ao consello, ás xuntanzas que estamos mantendo para o Consello Sectorial de Igualdade, dicirlle que mentras non teñamos, estamos dando os primeiros pasos e no momento que haiba algo firme, lóxicamente, se pedirá que nomeen vostedes os representantes dos partidos para darlle forma a ese Consello Sectorial. Pero, lóxicamente, primeiro teño que ter a certeza de que as entidades que traballan en igualdade van a conformar ese Consello Sectorial. Sí. Cati, esta. Sí, vale, xa está. Ben, bueno, eu creo que na que o PP estuvera sufrindo cambios, non se deixaba de ter súas representacións, non sei se entregaron os seus papéis, pero desde logo penso que non podemos estar esperando a que todo o mundo mova ficha para empezar a actuar. Si algunhas asociacións tampouco tiñan nombrados os representantes, non quita de que se poidan ir facendo reunións e traballos coas que sí xa o fixeron. Como son independentes, son por zonas, pois se poden ir facendo traballos nas distintas zonas e irse elaborando despois as reunións nas que faltan. Ese penso que é o método correcto. Gracias. Está, Cati, moi cortito. Moi breve, señor alcalde. Se vostede lee o regulamento de participación cidadá, se dará conta de cal é a composición dos consellos territoriais. Para convocar os consellos territoriais teñen que estar nomeados os representantes tanto das entidades como dos partidos políticos. Eu o que non vou a facer é unha atrapallada. Eu me podo reunir perfectamente coas asociacións, podo atender as asociacións e podo falar efectivamente coas parroquias e traballar polas parroquias. Pero as cousas hai que facelas en orde. O que sí quería manifestar, hai un erro na redacción que faltan por integrar os representantes do BNG, como vamos a aprobar agora en pleno, pero que sí están nomeados, os representantes. Nada máis. Paco. Buenos días a todos, gracias, señor alcalde. Nada, yo simplemente, en honor a la verdad, tengo que recordar lo que decía la señora García. Nosotros en el mes de septiembre, ya recordará, el 25 de agosto, fue cuando se produjo la dimisión de Miguel. Ella, la señora García, en la primera quincena de octubre ya nos pidió la relación de nuestros representantes para el Consejo, pero hasta finales de pleno de, o sea, hasta el pleno de finales de octubre no entraba nuestra nueva compañera y hasta el pleno de noviembre no quedaba constituido ya definitivamente con los miembros, con integradas las comisiones y todo lo demás. Entonces, bueno, pues, en ese sentido tengo que decir que Está suficientemente explicado e claro. Pasamos a votar a inclusión dos representantes corporativos. Votos en contra, abstencións, queda aprobado por unanimidade. unanimidade a Xunta de Portavoces do 28 de decembro, o seu presidente propón aprobar a adhesión do noso Concello ao proxecto internacional Consello Nacional de Investigación á Cidade dos Nenos. Algunha intervención? Sí. Ben, vamos a ver, parécenos estupenda esta moción, pero no texto remitido polo equipo de Educación Ciudadana do Concello, fálase de crear contornos e cidades máis seguras, onde os nenos poidan recuperar a súa autonomía e facer uso da rúa, e que a adhesión ao proxecto A Cidade dos Nenos supón ter uns ideais dirixidos aos obxectivos que promove o proxecto. Tamén di que esta filosofía é a que pretende transmitir e fomentar desde o Concello de Narón. Pero non é certo. A realidade é outra ben distinta. A realidade é que vostedes acaban de aprobar dentro das obras do PAS un proxecto de reparación da vía das rúas de Moeche a Freixeiro, que emite na súa redacción e xustifica o asfaltado de 115 metros da rúa coa desculpa de 20 metros de acceso ao colexio de Freixeiro, que estaba por arraxar. Pero o peor é que asfaltan os 20 metros deixando unha beirarrúa de 1,5 metros cando todo o tramo do camiño tiña que ser pernil. Tiran os cartos en asfaltar outros 95 metros que están ben e que nada teñen que ver co colexio, e os nenos non teñen ningún tipo de beirarrúa nin de pasos peonís para chegar ao colexio desde a estrada de Cedeira nin dende a rúa de Valdoviño. Un proxecto para a reparación da rúa Foro que engana na súa redacción dos antecedentes ao dicir que é unha rúa de acceso aos colexios. Perdona, concreta ao punto. Ese punto no PAS xa foi discutido e xa o planteaches, non volvas a repetir o mesmo que se foi no outro pleno. Trátate ao tema de a adhesión á investigación da cidade dos nenos. Isto estou a advertir cales son os puntos que se están a incumplir con respecto á filosofía do proxecto. Por último, tamén na praza de Xubia, que se recortan os árboles e se reduce a plaza innecesariamente. Todo isto vén a resultar evidente que todo o fomentado vai en contra da cidade dos nenos e que as súas propias actuacións deixan ao descuberto toda a demagoxia neste tema. Moitas gracias. Moi ben. Algunha intervención máis? Recordamos que isto é a adhesión. Pasamos a votar a adhesión á cidade dos nenos. Votos en contra, abstencións, queda aprobado por unanimidade. O punto 11 é dar conta da execución dos orzamentos e documentos de tesorería por operacións orzamentarias e non orzamentarias correspondentes ao tercer trimestre do 2015. Dáse conta e pasamos ao punto 12. Pasamos que é moción do Grupo Mixto L para instalar a modificación do regulamento de baixa tensión para o uso do aluminio nas instalacións do alumnado exterior. A Organización Política de Ximos presenta a seguinte moción para a adopción das seguintes rondas. Instar a Dirección Xeral de Industria e Enerxía en Minas a levar a cabo os pasos necesarios para a modificación do regulamento de forma que se contemple o uso do aluminio nas instalacións do alumnado exterior. Notificar estes acordos á Consellería de Economía, Emprego e Industria e aos grupos políticos no Parlamento de Galicia. Notificar estes acordos ao Ministerio de Industria, Enerxía e Turismo e aos grupos políticos no Parlamento español. Instar ao Goberno municipal para que promova unha acción similar na comunidade de municipios da comarca de Ferrol e que busque apoio de FEGAMP e FEMP ao fin de sumar os restantes concellos ao apoio desta proposta. Visto o dictamen favorable por maioría, con 8 abstencións do 4 de Tega, 2 do PP, 1 do BNG e 1 do PSOE, perdón, voto a favor do Grupo Mixto, Comisión de Obras e Urbanismo presenta a seguinte a proposta. Algunha intervención? Alonso? Ben, vamos a ver, as instalacións con cable de aluminio xa son unha realidade desde hai décadas para instalacións de todo tipo de tensións. Aínda que teñen un tratamento diferenciado polas características propias do material, son de uso moi extendido principalmente por ser máis económicas que o cobre. Así, é habitual que nos cuadros eléctricos para as instalacións de alumeado estean alimentados por cables de aluminio e que a saída do cuadro sexa en cobre. E o motivo simplemente é simplemente porque alguén esqueceuse de recoller esta opción no apartado do alumeado exterior do regulamento de tensión. O informe do xefe de servicios externos vén a decir que unha serie de cuestións que xa son ben coñecidas e que non van ao fondo da cuestión. Así, o regulamento actual de baixa tensión non menciona o cable de aluminio directamente no apartado 5.1, pero si admite indirectamente o seu uso a través dos apartados 5.2.1 e 5.2.2 para as redes aéreas subterráneas respectivamente, como ben aclara a guía técnica de aplicación comentada e publicada polo propio Ministerio de Industria. O cable de aluminio posee menor conductividade eléctrica e require maior xestión, e aínda que isto dá unha menor flexibilidade, non nos impide a instalación, como demostra o feito de que xa se estea a utilizar noutras redes e incluso na sustitución de cobre noutros concellos. O aluminio presenta maior deformación que o cobre, pero o que é unha exageración dicir que o fai en demasía, e poden chegar á rotura de conexións eléctricas, como di o señor xefe de servicios. Pídanlle datos concretos, que poñan datos, que dirán que un incremento de 40 grados centígrados o aluminio dilata 0,28 milímetros máis que o cobre por metro, e unha tirada de 35 metros dilata 2 centímetros, 2,38 centímetros, mentres que o aluminio 3,36, é dicir, menos de un centímetro de diferencia. O cal non supón un problema porque todas as instalacións deben estar preparadas para asumir as variacións de dilatación. O aluminio pódese corroer máis facilmente que o cobre, pero só se non se teñen en conta as precaucións necesarias. Pero isto tampouco é un problema, como xa demostraron os miles de tendidos feitos por todo o mundo. Nalgún caso concreto podería ser necesario o cambio das caixas de conexión, pero non sería na maioría dos casos. Por outra parte, si se vai a cablear o circuito, aínda que as caixas vayan, as caixas ás veces vayan, se cambien, ás veces se convinte, dado que están degradadas polo paso do tempo. Aínda que o custe da instalación seña, aínda que incremente o custe de instalación será máis barata que o cobre de todas formas. Efectivamente, a veces os ladróns se enganan e cortan cables que non son de cobre, pero a diferencia está en que non nos dá, e a reparación é moi sinxela. Pero, pola diferencia do diámetro, o ladrón equivocarase unha vez e logo hase de fixar no diámetro e intuirá rapidamente cal é de cobre e cal é de aluminio. Finalmente, di o señor Francisco García, que suscribe un informe que non aconsella o uso do aluminio. Esta é a súa valoración persoal, o cal vén a ser algo parecido a si lle gusta máis poñer un bloque cerámico Silencio, por favor. ou un bloque de hormigón. Pero non deixamos de ter ambas opcións permitidas regulamentariamente. O informe do señor Francisco está feito pensando na renovación de tendidos cando a petición de cambio é xeral, non? Tamén para novas instalacións. Non se trata de cambiar o que existe, senón de que tanto fronte ao roubo como unha nova instalación o Concello teña a posibilidade de elixir entre os dous tipos de cable. Esta petición non impide que siga a facer as instalacións e reposicións de cable con cobre, é dicir, nin lles costa nin lles quita nada. Polo cal, non se explica a negativa do goberno de Narón a esta petición. O único que pode explicar esta negativa é que se non se producen roubos non hai que repoñer e ademais a reposición de cobre xa posto veríanse abaratadas en torno ao 65%. E, polo tanto, redúcese o beneficio industrial das empresas instaladoras. Entón, gustaríame saber que os voceros do partido no goberno explicasen aos naroneses cales son os intereses que están a defender. Moitas gracias. Algunha intervención máis? Sí. Mariano? Bueno, desde Esquerra Galega non vamos a apoiar esta moción basándonos no informe emitido polo xefe de servizos externos no que desaconsella o uso do aluminio nas instalacións de alumbrado exterior e que non vamos a poñer en duda. No citado informe especifícase, entre outros problemas, que o uso do aluminio non. reposición y bueno, pues hemos visto que efectivamente en los últimos años se está poniendo, por así decirlo, de moda la instalación de los cables de aluminio. Hay empresas como Fenosa que ya la mayoría del cableado, tanto subterráneo como de alta tensión, como son todos de aluminio, y que, bueno, que en general es incluso tendencia mundial el hecho de apostar por el aluminio, porque el cobre, pues, es uno de los metales más cotizados y el aluminio en principio abarata bastante. Tenemos muy en cuenta el informe este que tenemos aquí, la verdad es que el informe también nos gustó, porque, bueno, pues pienso que es bastante acertado. Lo que pasa es que nosotros entendemos como el informe, pues como que se hacen una serie de advertencias y que si la apuesta va a ser la instalación final de cables de aluminio, pues que hay que tener en cuenta todas estas cosas que se dicen aquí, que efectivamente pues, son correctas y es acertado el informe. Lo que sí, pues a pesar de votar que sí, queríamos hacer un par de apreciaciones, de matizaciones. Una, referida pues, al señor Casal, bueno, que incluso por cosas que pone en la moción, da a entender que tiene, y ya que estamos hablando de términos eléctricos, tiene por ahí algún enchufe de la Xunta de Galicia y le avanza cosas que ya se están haciendo, porque yo lo cierto aquí es que se insta a la Consellería, a la Dirección, a la Xunta, para cosas que ya hay un plan para apostar por el aluminio, y no lo van a empezar a hacer ahora porque le exigimos que el señor Casal se lo diga, sino que ya estaban en ese plan. Me da la sensación de que, bueno, de que se puede aprovechar ahí un poco de información privilegiada para intentar sacar un poco de ventaja, pero bueno, no lo voy a dejar. Y por otra parte, me gustaría también, pues, proponer, en base a esto, pues que a lo mejor lo que se podría hacer es, en caso de que se pudiera aprobar o se pudiera apostar por el aluminio, pues hacer un plan, un estudio de costes, porque imagino no será fácil, no será cuestión de cambiar de un día para otro, y entonces a lo mejor se podría ir haciendo pues, poco a poco, pues eso, en base a un plan, en base a unos costes estudiados, que nos permiten que sea sostenible tal y como mencionábamos, porque pensamos que el tema del aluminio es interesante y que además eso, es una tendencia mundial que todo el mundo está apostando por el aluminio. Y por eso pues, vamos a votar a favor. Pablo. Bueno, pois, nós a verdad que non temos nada claro, non? Nin eu somos do ramo eléctrico, pois a verdad que non temos coñecemento sobre eso, non? Efectivamente hai opinións a favor do aluminio, hai opinións en contra, incluso hai técnicos que din unha cousa e outra. É verdade tamén, recollemos e non podemos menospreciar o que din tamén os técnicos do municipio, pero a verdade é que como tampouco é unha cousa que afecte directamente ao noso concello, ahora mismo, non se pode pasar, nós nos vamos a abster. Algunha intervención máis? Alonso? Ben, bueno, tanto que decía o señor Marcos, a primeira noticia de que teño de que a Xunta está a traballar nese sentido, de, digamos, mellorar ou facilitar a instalación de aluminio no tema do alumbrado, que é un caso concreto, porque nosotros a veces xa se está a facer, non? Entonces, é a primeira noticia que teño, non teño información privilexiada, non teño contactos na Xunta, nós somos un partido de ámbito local e non vamos máis alá. Pero bueno, alégrame oílo porque, aínda que vexo que esta moción non vai adiante, pois parece ser que ao sentido común, lóxico, o sentido, digamos, razonable do tema económico, pois vai a beneficiarnos a todos. En ese sentido me alegra. En canto ao informe do señor Francisco, pois bueno, un informe que non quita nin pon nada, no sentido de que, como decía o señor Marcos tamén, é un informe que aporta un coñecemento da problemática que ten a extracción de aluminio, pero non obliga, como decía antes, non obliga a poñer aluminio, sino que o único que se está a reclamar nesta moción é, señores, deixenos dúas opcións que despois podemos escoller a que máis nos guste, en función do custe e das condicións técnicas que pode haber en cada caso, non? Que é máis? A mí non fa falta nin saber nada de electricidade para probar unha cousa así. Isto é como se foran bloques ou como se fora outra cousa. É dicir, temos dous materiales que se poden utilizar. O que se está a facer é a pedir que na regulamentación se recollan as dúas posibilidades, cada unha coas súas condicións, e que isto vai beneficiar económicamente ao Concello porque vai afogar cartos. E vai afogar, beneficia aos veciños, beneficia ao Concello, afoga cartos e tamén evita os roubos. O cable ese de aluminio se corta unha vez, como son moi gordos con respecto ao cobre, a segunda vez o ladrón. sabe que se queda dormido. Entonces, me parece unha tontería. A información, como dicía antes, o informe do señor Francisco é un informe que non quita nin pon nada. Moitas gracias. Cati. Si, o voto do Grupo Municipal Socialista vai a ser en contra, dado que o informe do técnico municipal remata dicindo: dados os condicionantes expostos por parte de quen suscribe, tanto considerada como non aconsellable o uso do espacio xardinero. Por lo tanto, nós vamos ir en contra do que dictaminen os técnicos do Concello. Moitas gracias. Está, Marcos, moi moi cortito, eh? Brevísimo, señor alcalde. No, simplemente que puso unha moción que é favorable a la Xunta para que el dijera que instaba a la Xunta, non nosotros, o sea, sí que es la primera noticia del señor Casal que tiene con respecto a la Xunta, pero él mismo lo pone en su moción, o sea, la Xunta tiene esa política y además incluso dice que le invitaron a él, que la Xunta le invitó a él a que instaran a la Xunta. Bueno, eso viene recogido en la moción. No, a ver, está debatido. Non hai, a ver, por favor, vamos a entrar en léxicos que permiten. No. No. A ver, está debatido e o léxico é ese. Solo vou a facer unha aclaración e espero que todos os grupos e todos os presentes o entendan, eu vou a plasmar en Alfonso, porque foi quen o dixo. Eu rogaría que se teña moito cuidado co que se di nas intervencións, sobre todo referidos ao personal municipal. O sea, a honestidade dos funcionarios, eu, por encima de todo, non a poño en duda. E non vou permitir que neste pleno se intente poñer en duda que polo IBI ou polo que sea, non é o IBI, sino polo beneficio industrial, etcétera, etcétera, que se están mercando certos materiales. Así que rogo que se teña cuidado aos políticos o que usted queira, aos funcionarios, respetos. Pasamos a votar a moción. Votos en contra da moción. Abstencións. Votos a favor. Queda rechazada a moción. Pasamos ao punto 13, que é do Grupo Mixto de Esquerda Unida para declarar Narón vila libre de circos con animais. Concello, vista a moción do Grupo Mixto N para declarar Narón vila libre de animais, o texto transcrito di que o Concello de Narón non autorice nen promova a instalación de circos de animais no término municipal. Declarar o Concello de Narón vila libre de circos de animais, que o Concello de Narón non permite a instalación de publicidade de espectáculos circenses con animais no término municipal, en notificar este acordo á Xunta de Galicia, aos grupos do Parlamento de Galicia e á Asociación Animalista Galega. Visto o dictamen favorable por maioría con 7 votos do grupo de 4 del DEGA, un do PSOE, un do BNG e un do grupo mixto, e dúas abstencións do PP, se propón a adopción do acordo prescrito. Algunha intervención? André? Dende Esquerda Unida defendemos que os animais non deben ser vítimas de maltrato ou violencia, como tampouco deben estar suxeitos a actos que supóñanlles sufrimento físico ou psicolóxico, cuyas consecuencias tradúzanse en alteracións de comportamento. Os circos con animais non poden atender ás necesidades dos mesmos, cautivos nas súas instalacións e no seu transporte, nin ofrecen unha educación medioambiental apropiada, xa que promoven unha visión terxiversada e falsa dos animais, resultado incluso antieducativo para os menores de idade, que constituen o público maioritario destes espectáculos. Ningún municipio debería permitir o maltrato animal como espectáculo, e Narón ten unha oportunidade para rematar co uso dos animais nos circos. Na Galiza son xa moitos os municipios, entre eles Lugo, Vigo e Ourense, que declaráronse libres de circos de animais, impedindo que estes espectáculos que explotan a fauna silvestre e doméstica podan facer negocio co sufrimento en cautividade de especies como tigres, hipopótamos e incluso cabras. Esta moción vén ademais respaldada por máis de. outra que é que a grandeza dunha nación e o seu progreso moral pode ser xulgado polo xeito de que os animais son tratados. Esta frase é de Gandhi. Termino con unha frase de Schopenhauer que di que quen é cruel cos animais non pode ser boa persoa. Gracias. Algunha intervención máis? Adrián. Non, non sei se a Asociación de Animais a Ribera, cando Serra Galega motivo polo que imos a votar a favor da comisión económica. Estamos de acordo. María, perdona, apagas para que se poida gravar. Estamos de acordo cos puntos incluídos no documento que refería á instalación dos circos cos animais no municipio, tal e como xa lle manifestara o alcalde no seu día. Por ese motivo votamos a favor. Algunha intervención máis? Alonso. Ben, creemos que no fondo esta moción, o fondo desta moción é acertado e na súa exposición de motivos céntrase nos animais silvestres, pero logo nas súas propostas falan de circos con animais en xeral e sen especificar que sexan silvestres. Creemos que isto é un error e que o uso de animais domésticos nas actuacións, como pode ser cabalos e cans, sempre que sexan ben tratados e respetados, non debería de ser un problema. Entonces vemos que o problema de lexislar sin afondar en toda a problemática pódenos levar a situacións complicadas ou contradictorias, como pode ser ter que avaliar si o uso de animais para o tiro de carros ou si a actuación de pequenos en espectáculos é menos cuestionable que a actuación de animais como a cans. Entonces, por todo ese motivo, vámonos a abstener. Moitas gracias. Algunha intervención máis? Marcos? Muchas gracias. Antes de empezar pola moción esta, simplemente quería comentar unha cuestión de orden, que me dio a sensación que en el punto anterior de que no dio el resultado de la votación de la moción ni con todos los votos que votaban a favor ni en contra, me parecía así que equivoco. Me dio la sensación en el punto anterior cuando votamos que no se cruzaron los votos y no se dio el resultado de la moción. Quedou rechazada por los votos. Claro, pero yo Hai un número. Claro, quedou rechazada. Claro, só, entonces me dio la sensación que quedou rexeitada, era rexeitada. Nada máis. Sí. Sobre la moción, a ver, nosotros en principio vamos a votar en contra y lo voy a explicar ahora. Nosotros estamos en contra totalmente de cualquier tipo de maltrato animal. A mí, por ejemplo, particularmente no me gustan los elefantes ni los circos, o sea, me gustan los toros, no me gusta nada. Pero yo creo que aquí hoy la cuestión que tenemos aquí no es esa, aquí es una cuestión de legalidad. Yo, con la legislación que tenemos actual, los circos son legales. Si aquí viene un circo, una empresa que se dedica a la actividad circense y tiene todas las homologaciones, tiene todos los permisos, tiene sus seguros, tiene sus cosas, paga sus impuestos, y pide para hacerlo aquí, yo no tengo claro de que el Ayuntamiento de Narón le pueda, o el organismo que le corresponde, le pueda denegar una licencia a la que por ley tiene derecho. Entonces, bueno, nos resulta cuanto menos sorprendente que en este punto, más o menos, se nos inste a olvidarnos de la legalidad y después haya otro punto, otros puntos donde se nos insta lo contrario, pues, por ejemplo, a respetar las licencias. Entonces, yo me da aquí la sensación de que en muchos momentos estamos perdidos en el sentido de cuándo hay que cumplir la ley, cuándo no hay que cumplir la ley. O sea, podemos escoger nosotros cuándo se cumple y cuándo no se cumple. Puede Izquierda Unida, puede Terra Galega, puede PSOE escoger qué sentencias se cumplen y cuáles no se cumplen. Yo, en principio, nosotros aquí lo que entendemos es que mientras la legislación lo ampare, este tipo de actividades son legales. Y aquí, hombre, podemos decir que estamos en contra de que haya circos, podemos decirlo, pero no podemos aprobar. Incluso hay por aquí algún punto de la moción que dice que no se permite la instalación de publicidad. Instalar publicidad es ilegal. O sea, ¿en base a qué legislación le vamos a prohibir a una empresa que instale publicidad? Yo, como declaración de intenciones, decir que no nos gustan, está bien. Como prohibirlo, o decir que sí, que no se pueden hacer cosas que son legales, pues nosotros entendemos que no, y por eso vamos a votar que no. Alguna intervención máis? André? Simplemente para aclarar primeiro, bueno, dúas cuestiones que me dixo Alfonso. É verdade que logo non diferenciamos o sufrimiento contido dun plano. Que sufra un animal doméstico ou un animal salvaxe, non facemos a menor. instar, invitar a que los del gobierno de España cambien la ley, no sé, podemos hacerlo, pero no es la cuestión que tenemos aquí encima de la mesa. Iba a dar un dato que se me olvidó también antes y me resulta, pienso que también es interesante para la cuestión, es que aquí en este ayuntamiento, supongo que todos nos acordaremos del caso que pasó en Aldea Nova, que había una empresa que gestionaba ahí, por lo que sea, de una serie de incumplimientos, se le rescindió el contrato, allí quedaban unos animales y como costaba mucho mantenerlos, se sacrificaron esos animales. Eso tampoco lo tenemos en cuenta. Ahora vamos a prohibir los circos porque aquí nos inventamos nuestras normas, pero por ejemplo en el caso de Aldea Nova pasó lo que pasó. Bueno, pues dejo ahí esa reflexión, nosotros vamos a votar en contra de la moción. Alfonso. Ben, bueno, eu o que non vou aos circos normalmente, non veía máis que nada antes pola televisión de pequeno, solo fun en directo unha ocasión, pero eu o que vexo do trato dos animais domésticos, como os cabalos, que participan nunha actuación dando voltas e con un malabarista encima, ou os perros que fan unha serie de actuacións de filigranas e tal, pois vexo que non é un trato denigrante, e me parece, dá a impresión de que son animais que están cuidados en boas condicións. En todo caso, pois, o que habría que facer é ao mellor, pois, en algún momento dado, pois, facer inspeccións pa saber ou ter a certeza de que os animais están tratados en boas condicións. Eu penso que en xeral é sempre así. Por desgracia, o que pasa é que moitas veces os que temos nas casas son os que peor están cuidados, incluso están maltratados. E iso habría moito e largo tendido que falar. Eu penso que a gran maioría, un alto porcentaxe dos que están nas casas ás veces están moito peor que os que están, que os domésticos que están nos circos. Moitas gracias. Pablo. Sí, bueno, brevemente, o BNG vai a votar a favor desta moción, aínda que reconocemos que nestos momentos históricos, eu creo que é así moi importante, a relación entre os animais e as personas está pasando por unha situación de debate, non? De como vai ser a relación entre as personas e os animais. Dicir que un tigre que está en xaula, evidentemente, pues, pode estar maltratado, pero e os animales que están nos terrarios ou os reptiles que están nas casas particulares é maltrato, levar un can por unha cadena é maltrato, non é maltrato. Uf, aí hai un límite tan complicado de definir, e eu non sei, a persona que vai pasando, o que dicía eu, pola rúa con un can por unha cadena, non está maltratando o animal, e sin embargo, non, iso é moi discutible. En todo caso, eu creo que os seres humanos debemos de tratar ben aos animais, non? E, por lo tanto, pues vamos a votar favorablemente, non? Aínda que este é un tema moi delicado e con unhas fronteiras moi difíciles de definir, eh? Xa. Si permites a última palabra. Máis que nada porque dixo agora Pablo, non? Nós aquí vamos a ver estou convencido que nas casas con animais, non se importa de que haya animais, non sei, en gamboas e tal, metidas en terrario e tal, pero aquí estamos falando de un espectáculo que saca un beneficio de ese maltrato animal. É o que consideramos. E que eso tamén é un mal exemplo para a infancia, porque esa infancia é a que acude a esos espectáculos. Aí é onde podemos intervir, na casa das persoas que non podemos, pois, non podemos, non se pode. Pero estamos falando dun espectáculo que non é un exemplo para as futuras xeneracións. Gracias. Está debatido así. Só referencia ao que decía da Aldea Nova, os animais da Aldea Nova non se sacrificaron, se donaron, e os que se sacrificaron foron os porcos que eran, bueno, para donar ao centro de recursos, non decir sacrificando os animais para terrenos. Que é o seu camiño hacia o circo. Pasamos, estamos coa moción sobre os tipos de animais nos circos, pasamos a votar. Votos en contra da moción, abstencións, votos a favor, queda aprobado por todos os grupos. Pasamos ao punto 14, que é a moción do Grupo Mixto LG para instar ao Goberno Municipal o uso de medios audiovisuales para mellorar a información ao público e a transparencia nos plenos. Estou de acordo que di instar ao Goberno Municipal a través medios audiovisuais para poñer a disposición do público en directo. fotografías e audios dos plenos. Instar ao Goberno Municipal a instalar a instalación de sistemas de proxección multimedia á maior brevedade posible para complementar a intervención do pleno cando así se requira ou se sexa aconsellable. Instar ao Goberno Municipal a instalación de sistemas de grabación de vídeo á maior brevedade posible e coa posibilidade de captar as distintas zonas de intervención medios para a súa posta a disposición do público en directo e posteriormente diferido. Visto o dictamen desfavorable por maioría de tres votos en contra, T, BNG, abstención do PSOE e dos votos a favor do PP e do Grupo Mixto, a Xunta de Portavoces 28 do 12 propón. Algunha intervención? Alfonso. Ben, gracias. Vamos a ver, no presente século no que os medios audiovisuais xa son unha prioridade extendida á población en xeral, é necesario ir dando pasos para poñer a disposición da veciñanza a información de maneira máis áxil e práctica para o seu uso e comprensión, ao tempo que poida chegar a un maior número de cidadáns, tendo en conta as posibles limitacións e discapacidades. Un dos problemas que temos é que moitas veces estamos a debater, por exemplo, se hai que asfaltar ou amañar unha rúa e non tivemos a posibilidade de ir a vela. Por iso estamos a reclamar que nos informes que se presentan aporten documentación gráfica mostrando o seu estado para xustificar a obra. Xa que hoxe en día unhas fotos digitais ou un vídeo non teñen un custo significativo. Isto non se está a cumplir, polo que só un ou incluso ningún político viron realmente a situación da rúa sobre a que se está a debater e votar. Nós creemos que o pleno debe ser un acto público no que expliquemos á veciñanza a problemática do que estamos a dicir e o porqué das nosas posturas e opinións. Por iso, moitas veces, como se soe dicir, máis vale unha imaxe que mil palabras. Como exemplo, o da rúa antes comentado. Este é un acto para chegar ao público facilitando que se comprenda a información e mellorando a transparencia. O feito de que non se estean a usar estes medios vén principalmente motivado pola dificultade do seu uso no pasado e agora polo feito de que axuden á transparencia, o cal noutros gobernos non lles interesa. Desde Ximos creemos que este Concello, este pleno, debe ter a capacidade de mirar afora e aprender do que ocorre noutros concellos. Un bo exemplo pode ser o Concello de Alcira, na provincia de Valencia, a 40 km da capital, un concello de 44.500 habitantes e 111.000 km cuadrados de extensión. Este concello conta con un sistema de proxección de vídeo dende ordenadores, o cal xa, por exemplo, xa se fixo o sorteo dos membros das mesas electorais o pasado día 23 de novembro. Un sistema de grabación de vídeo e retransmisión en directo do pleno e das asambleas ciudadanas, que tamén se están a facer mensualmente. Un sistema de xestión de acta de vídeo que permite a elaboración de actas municipais dos plenos e das asambleas ciudadanas de forma moi rápida. Unha videoacta é un documento electrónico e multimedia composto polo menos polos seguintes elementos. Un acta sucinta, documento electrónico que contén os puntos da axenda da reunión, puntos do orden do día, no caso dunha reunión plenaria, e os acordos tomados en cada un dos puntos da devandita axenda do orden do día. Un documento audiovisual ou vídeo, grabación de vídeo de todo o ocorrido na reunión, contendo audio e imaxes. Este documento recolle a literalidade das intervencións de cada un dos oradores concelleiros. Firma electrónica de curso legal do secretario da sesión. Típicamente esta firma realízase facendo uso do secretario da sesión, no caso dos plenos municipais tamén da alcaldía, do alcalde. Na páxina web de Alcira están disponibles os vídeos dos plenos dende xullo de 2012, cando gobernaba o PP. Ata agora, gobernando a coalición de Compromís, PSOE e Izquierda Unida. Tendo nos plenos máis importantes incorporada unha traductora de linguaxe de signos para as persoas con discapacidade auditiva. Tamén están dispoñibles as tres asambleas ciudadás que se fixeron dende a renovación do novo goberno. O sistema ofrece un índice de intervencións coa descripción do tema que se trata, unha valoración de oradores coas súas fotografías e datos das firmas electrónicas. Outra cousa que lles pode chamar a atención é que os plenos son de máis de 25 puntos do orden do día e por riba de 3 horas e media, chegando ás 4 horas e media de duración. E teña a continuación un apartado de intervencións do público. Precisamente, dado que as intervencións do público chegaban a altas horas do día, ás 22 ou 23 horas, se puxeron en marcha as asambleas cidadáns que se fan na hora anterior aos plenos para permitir as preguntas e incluso as réplicas de calquera cidadá que estea presente ou sin estar presente, que remita as preguntas por correo electrónico. Resumindo a nosa petición, pedimos a incorporación de sistemas audiovisuais no salón de plenos para poder proxectar imaxes e vídeos por súa imaxe e son, co fin de axudar á comprensión das problemáticas expostas ante o pleno e o seu público. Incorporación de sistemas audiovisuais de grabación e emisión en directo dos plenos. Moitas gracias. Algún grupo máis? María? Bueno, Terra Nova conta tampouco na actualidade, como xa lle dixemos, está elaborando o reglamento orgánico municipal, no que ese outros puntos terá un incluído que é o da difusión das sesións. Se lle entregará aos grupos, no que poderán facer as aportacións que consideren oportunas, e por este motivo entendemos que non ten sentido neste momento presentar esta moción, como así lle fixemos saber na Xunta de Portavoces. Moitas gracias. Cati. Sí, nós, igual que na Xunta de Portavoces, lle pediríamos ao señor Casal que retirase o segundo punto. Estamos totalmente de acordo no primeiro e no terceiro, que se poña a disposición do público en directo ou inicialmente no tempo máis corto posible as grabacións de audio dos plenos, porque xa as temos, non? Os plenos se gravan, o sonido, e instar ao Goberno municipal a instalación de sistemas de grabación de vídeo para que se poida ver en directo desde os fogares o que pasa no pleno municipal. En canto ao segundo, nós non estamos de acordo, porque aquí non vimos a dar clases magistrais, nin temos que ter un cunteiro para explicar según que cousas, non nos parece necesario en todo caso. Pero estamos totalmente de acordo. Se retira o segundo punto, votaríamos a favor. Se non retira o segundo punto, non vamos a apoiar a moción. Moitas gracias. André. A liña de Esquerda Unida neste caso era prácticamente a mesma, non? Estamos completamente de acordo co punto primeiro e terceiro, no relativo á grabación dos plenos do Concello, para que as imaxes podan tamén subir a internet, pero entendemos que o punto segundo, o que fala de incorporar un proxector ou poñer vídeos ou as clases magistrais ou os gráficos, está fora de lugar. O pleno non é igual ao instituto, non vimos a dar clases. Estamos aquí para atender as veciñas e veciños, para facer política, non para gastar os cartos das veciñas e veciños no goberno. Na Xunta de Portavoces pediuse que se retirase este punto para poder votar a favor. Como non foi posible, pois este punto, esta moción, Esquerda Unida vai a votar en contra, aproveitando para instar ao Goberno municipal tamén a que canto antes poña en marcha a grabación dos plenos e Gracias. Algún grupo máis? Marcos? Gracias, señor alcalde. Bueno, el Partido Popular vamos a votar a favor. ¿Y por qué vamos a votar a favor? Porque esto mismo que viene hoy aquí a este pleno, ya lo dijimos nosotros en el mes de noviembre, creo recordar, cuando fue el encuentro este de participación ciudadana. Hubo un encuentro en el Pazo de la Cultura, pues, con entidades y con miembros del gobierno, a los cuales además agradecí que nos dieran la oportunidad de hablar con los miembros de la oposición, y en ese foro, pues una de las cosas que propusimos nosotros en lo que se refería a mejorar la participación ciudadana fue la de precisamente grabar los plenos y ponerlos a disposición de los vecinos, que incluso los puedan ver en directo en sus casas, y que, bueno, pues. Aquí no pleno probablemente non lo vemos. No obstante, la inclusión deste segundo punto, que ni es especialmente costoso ni nada, tampouco nos parece un motivo suficiente como para votar en contra desta moción. Eu, por eso vamos a votar a favor. Silencio, por favor. Hola, ben, moitas gracias. Vamos a ver eu creo que é unha ferramenta, o tema do sistema de proxección de vídeo é unha ferramenta máis, que despois o problema non é ter a ferramenta, o problema é o uso que se dá. Si se dá un uso abusivo, pois ao mellor, pois sí, pode ser un problema, pero usado de forma racional non vexo que haxa ningún problema por ter un sistema de proxección de vídeo, que ademais se podría utilizar para outro tipo de actos, aínda que non fora os propios do pleno, non? Algún tipo de xuntanza que se fai ás veces neste mismo salón. Entonces, non vexo que seña un problema tener un proxector de vídeo, o problema é ao mellor pois, o uso que se dá e ao mellor que ese uso pois, estuvese regulado dentro do sistema do novo reglamento que se está a non? Entonces, non sei cal é o problema. De todas formas, eu xa dicía na Xunta de Portavoces que hai un problema con este punto, que daba, digamos, proponía que se votasen os tres puntos por separado, o cal xa se fai ou xa se propuxo en outras ocasións, e non vexo que tampouco seña un problema, pero es que cada un se manifieste cada un dos puntos acerca de si se votan, o sea, si vota por o primeiro, o segundo ou o terceiro punto das propostas. Non? Algunha intervención máis? Pois está debatido o punto, decir, dixo o primeiro, que o que nosotros o que lle pedimos é que retirar as actividades dese reglamento, porque non hai ningún impedimento, e o estamos vendo hoxe se está grabando un pleno, non pasa nada, se está grabando, non pasa absolutamente nada. Outra cousa é que hai que reglamentar e regular o que se pode utilizar de eso e de non, e quen é o responsable de esa utilización. E por eso pedíamos, dado que se mantuvo, pois vamos a votar que non. Como ben desfavorable, o mesmo de sempre, vou empezar a pedir votos a favor do dictamen, que é desfavorable á moción. Votos a favor do dictamen, abstencións, votos en contra do dictamen, queda rechazado o dictamen por 6 votos. Pasamos ao punto 15, que é outra moción do Grupo de Esquerda Unida relativa á loita contra o VIH-Sida. A Xunta de Portavoces, moción presentada polos grupos de PSOE e Esquerda Unida e que suscribe TEGA e BNG. Os acordos serían: propoñemos ao Concello de Narón se suma a Declaración de París 2014 do VIH, dita declaración reflicte as ideas dos colectivos de loita contra o VIH-Sida para toda a poboación se faga a proba de VIH e poder chegar ao que se denomina 90-90-90, apostando por mellorar as competencias dos profesionais no ámbito de integración social, traballando contra o estigma e a discriminación social desde un enfoque de dereito, reflexionando xuntos nunha forma crítica sobre a imaxe que deixa na sociedade sobre as persoas que viven con VIH. O Concello de Narón se compromete ao desenvolvemento dunha campaña informativa de prevención no ámbito municipal que fomente o proceso participativo e conciencia á población con a necesidade de facerse a proba de detección, pois un diagnóstico precoz do VIH asegura unha maior calidad de saúde e abarata os custos sanitarios. Asimismo, exiximos á Xunta a recuperación do financiamento do Plan Galego Antisida e outras ITS 2015-2017, así como tamén ao Goberno Central tras o drástico recorte sufrido polo Plan Nacional sobre o SIDA. Solicitar á Consellería de Sanidade do Goberno Autonómico desenvolva un plan rexional para fomentar a accesibilidade á proba rápida de detección do VIH de xeito anónimo, gratuito e universal. De igual xeito que garantir a asistencia sanitaria e acceso ao tratamento antirretroviral das persoas afectadas por VIH, incluídas as persoas refuxiadas e inmigrantes, xa que este colectivo son unha parte relevante dos nosos diagnósticos. Instar á Consellería de Sanidade que retire o copago sanitario dos fármacos de dispensación hospitalaria, medida que repercute negativamente tamén nos pacientes con SIDA, posto que algúns destes fármacos son necesarios no tratamento de enfermedades asociadas. Solicitar á Consellería de Sanidade e Educación ao Goberno Autonómico desenvolva conxuntamente co municipio un plan de concienciación e prevención de infección do VIH nos centros sanitarios e educativos. Debates plans deben de facerse fincapé na educación social das beneficiarias. conta deste acordo a todas as persoas, grupos interesados, como a asociación de familiares afectados á zona de Ninguén, implicadas na luta contra o VIH-Sida. A presente moción será trasladada ao Goberno central, ao Goberno autonómico, ás organizacións para a prevención do VIH da comunidade e do municipio. O dictamen é favorable ao cinco votos de TEG, PSG, BNG e Grupo Mixto, unha abstención do PP na Xunta de Portavoces do 28 de setembro. Algunha intervención? Andrés? O lema da ONU é a resposta rápida para acabar co SIDA co obxecto de poñer fin á epidemia, como parte dos obxectivos da ONU de desenvolvemento sostible. Pois ben, a política inxusta e insolidaria da Xunta de Galicia consiste no recorte indiscriminado de axudas e subvencións aos comités cidadáns antisida e ás súas casas de acollida, e dá como resultado todo o contrario do que propón a ONU. Na Galiza hai máis de 2.000 persoas infectadas por VIH, e entre un 30 e un 40% máis descoñecen a súa seropositividade. Criticamos tamén que a industria farmacéutica axude o VIH dun xeito puramente mercantil, sen responsabilidade social algunha. As mellores armas para poder loitar contra o SIDA están en nós mesmos. A mellor vacina é a solidaridade coas persoas afectadas por VIH. Esquerda Unida urxe a todas as administracións para que impulsen campañas de prevención e atención e exiximos á Xunta que se alonxe destas políticas de recortes indiscriminados. Exiximos á Administración que asuma a súa responsabilidade neste eido, con xustiza e solidaridade, con sentido comunitario, pois como dicía Eduardo Galeano, o sentido comunitario é a forma máis fermosa de exercer o sentido común. Gracias. Algunha intervención máis? Marcos? Aí en directo. Gracias. Bueno, antes de nada, reclamamos al gobierno, a los ministerios, bueno, igual era mejor esperar un poco para presentar esta moción y así estamos el nuevo gobierno en algo de funciones que a lo mejor tampoco es lo que más correspondía, pero bueno, una opinión personal. Yo lo cierto es que aquí algunos de los grupos firmantes de esta moción ya tienen grupos parlamentarios tanto en Galicia como en el gobierno, como en el Parlamento de España, y por lo tanto ya pueden presentar estas iniciativas o para pedir estas cosas. Algunos de los grupos, además, en la nueva formación del Parlamento de España va a estar representado incluso dos veces, ¿no? Porque en Galicia fueron con unos grupos, en España fueron con otros, entonces van a tener representación doble y a lo mejor es el sitio donde tenían o podían presentar estas cosas. La verdad es un poco raro, por así decirlo, que estemos o le demos traslado al gobierno central de uno de los acuerdos, por ejemplo, que es sumarnos a la Declaración de París, cuando España ya está incluida en la Declaración de París, o sea, España ya es uno de los países firmantes. Entonces, a uno de los países firmantes darles traslado de que el Ayuntamiento de Narón también quiere ser firmante o parte del país, un poco raro, ¿no? Toda esta opción. Y básicamente vamos a votar en contra porque la mayoría de todas estas cosas que se están haciendo, y a mí me parece casi mezquino vincular recortes o copago sanitario en el tema de la lucha contra el SIDA. En el tema de la lucha contra el SIDA ya se están haciendo la mayoría de las cosas que ponen aquí. De hecho, pues, como decíamos, ya estamos sumados a la Declaración de París y no tiene la más mínima relación, por ejemplo, el tema de un copago sanitario o una de estas cosas con la transmisión o la difusión del SIDA. Incluso, si miramos datos, vemos que en los últimos años pues no se ha. convertir este tipo de asuntos en un tema numérico, pero es verdad, estos datos que tienes, yo también los tengo. Hay un aumento desde el año 2005 de un 10% en los casos, un 9% dentro de la etapa socialista de gobierno, y yo no digo que sea culpa de la etapa socialista de gobierno, y un 1% en esta nueva etapa. O sea, no debe ser solamente cuestión de financiación, debe de haber alguna cosa también más que influye en este asunto, no solamente es una cuestión de financiación, porque si nos atenemos a los resultados, está claro que en estos últimos años hay menos casos, o por lo menos aumentan menos los casos, y eso es porque alguna cosa se habrá hecho bien. Entonces, bueno, yo insisto que vincular este tema con pagos sanitarios y recortes con los que podemos estar de acuerdo o no, es mezquino, porque no tiene relación. Moi cortiño, por favor. Sí, vamos a ver. Sigo dicindo que lo de incapacidad es una denominación y un calificativo que non é defensible. Eu non sei se se aprobou a nivel nacional tamén, en Cámara Nacional así, a nivel autonómico e a nivel nacional, pero ha sido aprobado por los grupos españoles. Y el gasto en tratamiento antirretroviral ha aumentado en Galicia, pasando de los 28 millones de euros en el 2008 a los 36 millones 700, casi 37 millones de euros en el 2012, y sigue aumentando. Por lo tanto, la mejor manera de evitar que siga aumentando es aumentar la financiación del Está, André, como motor desa palabra. Para min mezquindade é recortar en sanidade o educación, nada máis. Está debatida a moción, pasamos a votar a moción. Votos en contra da moción, abstencións, votos a favor, o resto queda aprobado. Os votos 55 euros. Pasamos ao punto 16, que é moción do Grupo N para do Grupo Mixto N para instar ao Goberno Municipal a adopción da ordenanza tipo de transparencia da Federación Española de Municipios e Provincias. Insto texto da moción que instar ao Goberno Municipal a adoptar a ordenanza de transparencia do Concello de Narón de forma fiel á ordenanza tipo do CEM, sometida á súa aprobación polo Pleno na sesión ordinaria do próximo mes de xaneiro de 2016. Dictamen ben desfavorable por maioría de 4 votos en contra, TG, PSdeG, PSOE, BNG, e 2 votos a favor do Grupo Mixto da Xunta de Portavoces 28. Algunha... Alonso? Ben, vamos a ver, os partidos no goberno propuxeron retirar a moción e o seu argumento era que xa estaban a traballar nesta ordenanza xunto con outra do goberno tamén da Federación Española de Municipios e Provincias, en que se presentaría, en que a presentarían cando tuvesen as cousas rematadas. Finalmente non a retiramos porque xa non hai máis prazo, pois xa tuveron 2 anos de prazo que daba a lei, polo que a ordenanza xa tiña que estar aprobada antes do 9 de decembro. Segundo, a ordenanza da FEMP xa leva funcionando ano e medio noutros municipios. A propia ordenanza dá nas disposicións finais e transitoria marcan un prazo de 15 días para a súa entrada en vigor desde a data de publicación no BOP e 6 meses despois da entrada en vigor para a adecuación dos organismos, perdón, da organización e dos regulamentos. Xa en xuño, antes de comenzar a legislatura, estaban a traballar nestas cousas, e máis de 6 meses despois estamos nas mesmas. Noutros concellos ese tempo foi máis que suficiente para poñer a andar, polo que xa se lles acabou o tempo e máis as desculpas. Por outro lado, xa coñecemos cales son as formas en que vostedes interpretan as leis e os tempos, como ocorre coa lei de accesibilidade, cando afirmaban que tiñan un plan que estaban a aplicar e que resultou ser un estudio incompleto que levaba 4 anos guardado nun caixón. Algúns de vostedes acusábanme de oportunista por estar a reclamar algo no que estaban traballando. E nós creemos que, rematado o prazo legal e como a ordenanza xa está feita, é o noso deber reclamar a súa posta en funcionamento para garantir os dereitos dos naroneses e a maior brevedade posible. No hueco que me fixo señora Catalina, na Xunta de Portavoces, díxome que preguntásemos aos funcionarios o que se estaba a facer para non poñer mocións de cousas que xa estaban, nas que xa estaban a traballar. Seguramente que os funcionarios. menos non teñen problema en explicarnos temas concretos, pero, aínda que o saiban, non son os que teñen que explicar as liñas políticas e a programación que se está a seguir. Esa é a labor dos políticos do goberno, e que para iso hai sempre un punto no orden do día das xuntas de goberno denominado informes da alcaldía. E diría máis, chegado este caso de incumprimento dos prazos legais, o goberno debería de dar explicacións da tardanza e pedirlle disculpas ante a veciñanza. Finalmente, decir que xa sabemos que logo haberá que facer moitas cousas que veñen no mesmo paquete, pero se vostedes teñen a vontade de aprobar esta ordenanza e din que están a preparala por o próximo mes, entonces estamos de acordo. E así que non entendemos que non se explica a negativa a esta moción. Ou van a aprobar o mes que vén algo que negan hoxe. Silencio, por favor. Algunha intervención máis, María? A ver, como xa lle dixi, bueno, claro que vai votar en contra desta moción porque non ten sentido instarnos a nós mesmos a facer algo no que estamos traballando. O 23 de xullo a Xunta de Goberno aprobou a adhesión do Concello ao Acordo Marco de Colaboración entre a Secretaría de Estado de Administración Pública e a Federación Española de Municipios e Provincias para promover e facilitar o desenvolvemento da Lei de Transparencia e acceso á información pública e do bo goberno nas entidades locais. Nese mesmo día se nomearon un responsable institucional e un responsable técnico. O responsable técnico xa realizou en Madrid os cursos preparatorios nesta materia e despois de Nadal ten previsto facer a formación ao resto do persoal do Concello. Dentro das actuacións que quedan por levar a cabo está o plan de transparencia da Federación Galega de Municipios e de aprobar a ordenanza tipo e o Código Ético de bo goberno. Como xa lle explicamos, a intención era traela a este pleno, pero como non foi posible, xa que hai uns días non incorporou, como sabe, o responsable, bueno, o persoal que estaba de baixa por enfermedade. Entón, xa lle comentamos que o traeríamos para o seguinte pleno. Entón, non ten sentido, como lle dixen ao inicio, instarnos a nós mesmos a facer algo que xa estamos facendo. Moitas gracias. Sí, por alusións, señor alcalde. Dada a explicación que se lle acaba de dar, e similar á que se lle dou na Xunta de Portavoces, o que non é lóxico cando se lle está dando unha información dun traballo que está prácticamente rematado ou a punto de rematar, presentar unha moción para logo dicir que se fai unha cousa no Concello por iniciativa súa. Así o entendemos dende o Grupo Socialista. Pensamos que presentar unha moción de algo que xa está prácticamente feito, para que posiblemente quedar o pleno de xaneiro ou de febreiro, en canto remate o técnico responsable e dado que xa está aprobado o compromiso coa Federación de Municipios polo Concello de Narón, nos parece de verdade oportunista, pois sí, nos parece oportunista que sabendo que unha cousa está prácticamente rematada, un grupo político aproveite que hai un traballo feito para presentar unha moción e dicir que gracias a eles é porque se fai esa cousa, cando está prácticamente feito. Moitas gracias. Algunha intervención máis, Marcos? Marcos. Sí, boas tardes. Unha cuestión de orden. Después de una serie de malas funciones con respecto a las votaciones, hubo otras dos votaciones donde tampoco dio resultado. Y sí lo dio en esta última votación, que nos quedamos nosotros solos. Entonces, me da la sensación de que la traición en el subconsciente sobre todas las votaciones, cuando se queda el Partido Popular solo. De los resultados de las votaciones, no los está dando, ¿eh? Sí, después de que tú hicieras la votación, dice que era aprobada, que era rechazada, pero no da el resultado de la votación. Claro, solamente lo dio en esta última, que nos quedamos nosotros solos y dijo, sí. Non foi Subconscientemente se quedó ahí. Será algo do inconsciente. Será inconsciente, inconsciente. Bueno, nosotros vamos a votar a favor de esta moción, porque a fin de cuentas lo que se pide es transparencia y aplicar la ley, nosotros no podemos estar en contra de eso. Entiendo también la parte en la que, pues, efectivamente, desde el grupo de gobierno también se esté trabajando en esto, pero no me parece condición suficiente como para votarlo. Podrían sumarse, hacer las negociaciones que están haciendo ahora y decir, oye, ya se está trabajando en eso, y hombre, yo pienso que perdemos una buena oportunidad de decir que estamos todos aquí a favor de la transparencia y de ese, en definitiva, de que se aplique la ley, que es lo que hay que hacer, no es otra cosa. Entonces, bueno, nosotros vamos a votar a favor porque estamos, se esté haciendo o no se esté haciendo, nosotros vamos a votar a favor porque estamos de acuerdo. Algunha intervención máis? Alfonso. Ben, bueno, como. cando xa se agotaron os plazos de venta na alcaldía, era de informar de como estaba a situación das cousas e por que había un retraso. Non hubo explicación ninguna hasta que se presentou esta moción. Entonces, por eso a presentamos. Creemos que non nos parece oportunista presentar a moción porque estamos a pedir que se adiante no tempo e xa vamos con retraso e xa tiña que estar en aplicación. O que estamos a decir non é que nós aquí propoñemos transparencia, non, estamos a pedir que se cumpla a lei e que se cumpla no plazo que se ten que cumplir. Entonces, eso non nos parece oportunista, ao contrario, é algo que xa non debíamos nin pedir se se estuviese obrando de forma correcta desde a alcaldía. Moitas gracias. Está debatido. Ah, Reina. Só unha cousa, sempre fala de que non estaba informado realmente, como lle dixe, isto foi un acordo da Xunta de Goberno do 23 de xullo, que está a disposición da Secretaría todos os acordos que se toman nas xuntas de goberno, co cual pode ir a visitar a Secretaría e consultar todo o que considere. Outro dato maior é que di que estamos moi retrasados, pode ser, pero dentro dos datos que teño aquí, de data do 27/12/2015, en Galicia hai 5 concellos en estado de preproducción da Lei de Transparencia e dous en estado de producción. Dentro dos de preproducción xa se inclúe a Nava. Está debatido o asunto, pasamos a votar a moción. Como ven desfavorable, pois o mismo, o que votamos a favor é a favor do dictamen. Por tanto, votos a favor do dictamen, abstencións, votos en contra do dictamen, perdón, 6. Ahora dixen, queda 19. Pasamos ao punto 17, moción do Grupo Mixto EU sobre a cemiterio de Castro. Sobre este punto hai unha alegación en coche de Terra Galega que plantexaba modificar o primer punto. Sí, no, que o Pleno de Narón acorde manifestarse a favor do cumprimento de dito punto de sentencias do Tribunal Superior e do Tribunal Superior de Justicia que teñen anulado, etc. Se propón que o Pleno de Narón acorda manifestarse a favor do cumprimento de todas as sentencias. Ese é o segundo punto, manter como está. Parece que Esquerda Unida que acepta, se acepta, entonces se fala sobre aceptando a alegación proposta. O Pleno de Narón acorda manifestarse a favor de todas as sentencias, Sí, todas as sentencias. O cumprimento de todas as sentencias do Tribunal Supremo, Tribunal de Justicia, No, no, todas as sentencias. Punto. Desaparece. Vale. Pasamos ao segundo. Que? No, esto xa desaparece. Ah, Claro. vale. Segundo, dar traslado da presente resolución á Consellería de Medio Ambiente, Ordenación do Territorio e Xunta de Galicia. Quedaría sen texto. Algunha intervención sobre a moción? A ver. Alguén? Dice, visto o texto da moción, que o Pleno de Narón acorda manifestarse a favor do cumprimento de todas as sentencias. Primer punto. Segundo, dar traslado da presente resolución á Consellería de Medio Ambiente e Ordenación da Xunta de Galicia. Para que quede máis claro, de todas as sentencias referidas a... No, de todas as sentencias referidas a... Está falando do sentencias. Claro. Todas. Sí, cuestión de... A ver, perdón. Intervención. Primeiro, a cuestión de orden, verdad? Cuestión de orden. Xa que se vai modificar a moción no mesmo sentido que pedimos nós no pleno anterior e non se aceptou, agora no segundo punto tamén propoñemos que, dado que se vai a votar un acordo respecto de cumplir todas as sentencias, que non se envía a Consellería de Medio Ambiente, entón que se envía a de Justicia. Isto é Esquerda Unida que Claro. Sí, ten máis sentido. Pero bueno, eso eres ti o que tes que decidir. En vez de ao medio ambiente, á xusticia. A Consellería de Justicia. Claro. Ou as dúas. Pois as dúas. Ese é a xusticia. Ben, ahora intervencións. No, cuestión de orden. Sí. Si se acepta engadir, entón, a todas. Claro, é dicir, é que a competencia en materia de xusticia e de cumplir a lei non é a de medio ambiente, é a de xustiza. E xa que se acepta cambiar o contido da moción para que se acepten só as sentencias, que, repito, foi o que pediu o PP no pleno anterior e non se aceptou,. siquiera fai aplicar a lei. A Consellería de Medio Ambiente aquí non ten nada. Si se inclúe a de Medio Ambiente, entón solicito que se inclúan todas as consellerías, a delegación do Goberno e a ONU. Bueno, a ver, vamos a ver. Tes a palabra. Sí. Esta é unha moción das veciñas e veciños, claro. Que para modificar, para ser modificada agora, este concelleiro falou coas veciñas e veciños. Este concelleiro non tomou a decisión aquí, el solo, de modificarla. O fixeron unha vez máis as veciñas e veciños. No ruego que está dicindo aquí, bueno, vamos a ver, o que pediu o PP na anterior ocasión creo que foi votar punto por punto. En la anterior ocasión este concelleiro que estaba aquí sentado non podía falar cos veciños e veciñas que só eran tamén os votos daquela moción. Entón este concelleiro non toma decisións sobre mocións, digamos, que presenta, pero que non son súas, repito, son dos veciños e veciñas, por moito que despois na prensa se intente dicir o que a cada uno lle dé a gana, isto en realidad, pois, consulta. Calquera xeito, a modificación do primeiro punto, me vale, si la queremos mandar a ONU, pois la mandamos a ONU tamén, non teño ningún problema. Bueno, pasamos a votación, intervención, de... Por segunda vez este Atomía en Narón vai ter o honor de ser a voz das veciñas e veciños de Castro neste pleno. Novamente, as concelleiras e concelleiros deste consistorio temos a oportunidade de facer xustiza a 12 anos de loita exemplar. Esquerda Unida volve a defender unha moción dos veciños e veciñas de Castro coa mesma forza e convicción que a primeira, sabendo que os ampara a razón, a xustiza e as sentencias judiciais. Agardamos que esta vez ninguén sexa capaz de darlles as costas. Hoxe faise unha reclamación tan simple como lóxica. Reclaman o amparo dos seus concelleiros e concelleiras, que exixen que nos poñamos no seu carón na loita contra os poderosos e para iso nos piden que digamos o que todos xa sabemos, que teñen razón, que durante todo este tempo cometeuse unha gran inxustiza, que as sentencias están para cumprirlas. Só piden que nos posicionemos coa legalidade, que nos manifestemos a favor de que se cumplan as sentenzas e queremos plantar o que corresponde. A nós, como seus representantes, como seus servidores, correspóndenos estar á altura para que hoxe non se produza outra inxustiza, para quienes debemos representar, servir e defender, que son as veciñas e veciños de Narón. Grazas. Algún intervención máis? Como máis o lógico, decíamos a emenda, como non pode ser de outra maneira, os membros da Galega están porque se cumplan todas as sentencias, sea neste caso o sea neste caso. Esa é a razón. Silencio, por favor. Por lo tanto, pasamos a votar. Votos en contra. Unha pequena cuestión de orden. Unha pequena cuestión de orden. Entiendo que un acordo previo dende o Grupo Izquierda Unida que antes de pleno, que hablamos dun acordo. Non é un acordo, é unha proposta de emenda e Poche que aceptou. Que non é. Pero aceptou, me imagino, antes del pleno, porque él dijo que no se podía modificar porque él no tenía capacidad para modificar. Sí. Luego se la modificó por un acuerdo previo. A ver, Fala, claro. A ver, non estou claro. Por cortesía, e sempre se fai, naturalmente, sempre se fai, todas as emendas se presentan e se explica aos grupos que teñen a proposta antes de empezar o pleno. Que foi o que se fixo exactamente igual. Hai, a veces no, hai grupos que presentan no momento, de, tamén teñen dereito, pero habitualmente, cando hai unha emenda, se presentan antes de iniciar o pleno. Pero, sí, pero simplemente porque no entendemos que no pleno pasado no se pudiera recoger a nuestra proposta porque era un texto intocable que no se podía modificar, y ahora vemos que sí, Xo explicou, a ver, Marcos, xo explicou ten a palabra. O explicou clarísimo el. Pasamos a votar entón a proposta como queramos de ler. Votos en contra da proposta, abstencións, queda aprobado por unanimidade. O punto 8 son mocións urxentes, hai unha moción urxente que é relativa ao gando. Lo gando non queda retirado. Proposta de aprobación da xerencia da reclamación do Concello de Narón frente a Sogama. Visto o informe o resultado Silencio, por favor. presupuestario de 28 de decembro, esta se propón. Silencio, por favor. Esta proposta. Procede ao dictamen favorable por maioría da Xunta de Portavoces 28 de dicembre. Se solicita, primeiro, autorizar a interposición de recurso contencioso administrativo ante o Tribunal Superior de Xusticia en defensa dos intereses municipais frente á resolución da Dirección Xeral de Planificación e Orzamento de 7 de decembro de 2015, que desestima a solicitud do Concello de revocación da resolución do 28 de dicembre e suspensión de efectos da misma. Segundo, nomear a Eloi González para a representación e defensa do Concello no proceso da que o letrado que está a asesorar e representar o Concello nas fases previas do procedimento e facultar e encomendar ao alcalde para a realización de cantos trámites sexan necesarios para levar a cabo os acordos primeiro e segundo. Primeiro sobre urxencia, algo. Declaramos de urxencia, votos en contra, abstencións, queda declarado urxente o punto sobre a moción. Pasamos a votar, perdón, Marcos. Porque hai un pequeño margen de tiempo por si intervenía alguén. Nosotros vamos a votar en contra desta moción, porque a nosotros nos dá a sensación de que, bueno, de que esto es outra campaña, outra, si me permite a expresión, quijotada suya, señor alcalde, que quiere hacer exactamente lo mismo que hizo, por ejemplo, con la comedia de gestión. Nos metió aí unha cruzada, nos dijo que el de Molinos era gigante, se asumió que fuéramos todos detrás, y entonces nos metimos en costes de informes jurídicos, nos metimos en costes de gastos jurídicos de abogados, perdimos en el procedimiento y encima se nos impuso a pagar las costas. Y esto me da la sensación de que esto es algo parecido, porque Sogama ofrece un servicio, el servicio tiene un coste y hay que pagarlo. Entonces aquí nos encontramos que los vecinos pagan, pero el Ayuntamiento de Narón no paga, o no paga lo que le corresponde por el servicio que disfruta. Y entonces, pues hombre, nosotros no podemos estar de acuerdo con esto. Y aún encima que nos pida que vayamos detrás a decir que Narón no pague por los servicios que disfruta. Ustedes no están de acuerdo con el precio que en su día, con el nuevo precio que se puso Sogama. Bueno, pues tenían ustedes muchas herramientas, podían decir que no estaban de acuerdo y podían recurrir y llevar la licencia que quisieran, pero pagando, que es lo que establece la ley. Porque aquí cuando un vecino no está de acuerdo con cualquier tasa o impuesto que tenga que pagar en este ayuntamiento, y aunque reclame, primero tiene que pagar, y si al final tiene razón, se le devuelve el impuesto. Entonces, esto no es independiente de que ustedes reclamaran lo que les pareciera en el procedimiento y después se viera que tiene razón, pero el coste del servicio había que pagarlo. Y además, Sogama, que es una empresa que presta un servicio, como cualquier empresa que presta un servicio, cuando hace una modificación contractual, ustedes tienen una herramienta que también se la dieron, que es, no están de acuerdo, rescindan el servicio. Rescindan el servicio, lo que no tiene sentido es seguir el servicio y que sea Narón el que diga, pues a mí lo que me toca pagar es, y Narón pague lo que quiera. Esto es como que tienen una factura de teléfono y nos cambian las condiciones y en vez de rescindir el servicio, sí, seguimos disfrutando del servicio de teléfono, pero pagamos lo que nos dan. Y eso, señor alcalde, es algo que no puede ser, que no tiene sentido. Y además, insisto, cuando un vecino se encuentra en la misma situación, ustedes no le dispensan un trato diferente. El servicio tiene que pagar el impuesto que corresponde, si hablamos del caso de Kosmos, tiene que pagar lo que le corresponde. No es el vecino que decide el precio, como dice, como va a decidir qué precio es justo y que pague lo que quiera. Entonces, eso no tiene sentido. Y en este caso, bueno, estamos hablando de que la deuda que tenemos con Sogama son 227.000 euros. Sogama tiene esos instrumentos para cobrar, en el sentido que ustedes no estén de acuerdo en que se lo quiten del fondo de comercio local, pero eso viene amparado en la legislación, porque de algún lado, si ustedes no quieren pagar, de algún lado se tienen que quitar. Y ese mismo caso, pues si me va a decir que se lo podían haber quitado a otro sitio, o que en el fondo de cooperación local era mejor que no se lo quitaran, por cierto, que le están quitando, le están aplicando un 50% de la retención, le podían haber aplicado el 100%, y no se lo están haciendo por no perjudicar en definitiva, pues, al ayuntamiento, y no solamente al ayuntamiento, sino a los vecinos. En definitiva, que tenemos ahí la deuda, que la deuda hay que pagarla y que no podemos declararnos en rebeldía. Que hay otros ayuntamientos que además fueron también por la misma vía y primero dijeron que iban a pagar y al final acabaron pagando. En fin, que podemos ver, si acaso, el caso de Pontevedra, que era uno de los más díscolos, que también tenía una deuda bastante grande con Sogama, deuda que acabó pagando, por supuesto, porque no puede ser de otra manera, y porque los vecinos, a fin de cuentas, están pagando lo que les corresponde. Y esto, pues hombre, como esto no es el salvaje oeste, pues tendremos que cumplir la legalidad, pues tenemos que cumplir, pues, las normas que tenemos. Y si no están de acuerdo, creo que nuevamente les dieron la opción de rescindir el servicio, rescinden el servicio, no nos metan en más deuda y busquen otra forma de gestión. Carlos. Sí, bueno, hai unha, señor alcalde, unha serie de inexactitudes, non, nas afirmacións que fai o portavoz do Partido Popular. Bueno, a primeiro lugar, nos están a tratar igual que. Trata calquera outra administración a outro administrado, é dicir, nos están descontando e nós non estamos de acordo con eso, non? Igual que creemos que non se pode cambiar un contrato desa maneira á mitad da partida. Non se pode cambiar as reglas de xogo a mitad de partida e dicirse, e se non queres seguir xogando te vas. Non é así, non funciona así. E en todo caso, outra inexactitude, a sentenza que perdeu o Concello de Pontevedra non ten nada que ver con eso. Ten que ver co lixo, pero non ten que ver con este tema en concreto do que estamos a falar. Estamos a falar de discrepancias nos volúmenes e en outro tipo de cousas de temas, creo que se remontan incluso ao século pasado, algunhas delas, non? E este cambio na normatividade, por lo tanto, non se pode facer argumentos sustentados sobre as inexactitudes. O Concello de Narón está pagando polo sistema previsto, que non desconta do gasto local. Nós creemos que eso non se pode facer esa subida, por lo tanto vamos a recurrirlo estamos no noso dereito e estamos defendendo os intereses dos veciños e das veciñas de Narón de esa maneira, claro, nada máis. Pois eu teño máis. André? Dende Esquerda Unida imos a votar a favor porque tamén estamos aquí para defender os intereses das veciñas e veciños. A pesar da gran defensa que dende o PP que fai bastante xogada os seus intereses, nós non estamos aquí para defender as veciñas e veciños. Non teño máis. Ocho. Bien, bueno, nós tuvemos nosas dúbidas en todo esto, a verdad que é un tema que xa é un pouco lexano, non tuvimos tempo a evalualo de forma completa, e temos informacións a través da prensa de que parece ser que esta sentencia, o sea, este recurso vai ir adiante por outras sentenzas que se están dando en outros concellos. Entonces, neste sentido, pois, creemos que a estas alturas da partida, cando xa o Concello inverteu moito en defender os dereitos dos veciños, entendemos, pois retirarse creo que ao mellor sería un dano. Entonces vamos a apoiarlo. De todas formas, eu creo que ao mellor en parte o señor Marcos pois ten algo de razón no sentido de que pois, podía seguir pagando e reclamar, non? Ao mellor eso nos evitaría, digamos, algúns sobrecustes que si se perde, pois teremos que afrontar. De todas formas, a moción non é sobre eso, a moción é si se apoia ou seguir adiante e reclamar, non? Entonces, como entendemos que non é ese o tema, pois vamos a apoiala porque entendemos que nos parece máis razonable. Muchas gracias. Alguna intervención máis? Marcos? Bueno, pasaría aquí, que de hecho lo pone na propia moción, como dicía señor André, os intereses de los vecinos, e efectivamente por aquí na moción tamén se refiere a los intereses de los vecinos. Eso es discutible, porque entonces yo también puedo decir que no paguen el recibo del agua. Si yo estoy defendiendo los intereses de los vecinos, porque es mejor que quien no pague nada, que te pague lo que tiene. Entonces, así estoy defendiendo los intereses de los vecinos. Yo en Narón hay una empresa que es Corsa, y para que la empresa sea sostenible tiene que pagar unos costes. Pues lo mismo pasa con Sogama. ¿Cuáles son los intereses de los vecinos? Los intereses de los vecinos son que tengamos una recogida de basura y que haya un tratamiento de los residuos. Y los intereses de los vecinos no es no pagar lo que se debe, cuando además está regulado por ley. Las dos cosas, tanto la cantidad que hay que pagar como el procedimiento para descontárselo al ayuntamiento. Entonces, yo entiendo que ustedes sigan ustedes la moción por otra vía, pero pagar hay que pagar lo que se debe. Porque además, cuando aquí, por ejemplo, un vecino no paga sus impuestos, por ejemplo, el Ayuntamiento de Narón también tiene sus mecanismos incluso para embargarle sus cuentas del banco o para embargarle una nómina, a lo mejor del dinero que le hace falta para subsistir. Tiene sus mecanismos para cobrar, porque eso pues lo otorga la ley, porque en definitiva las administraciones o las empresas tienen que cobrar lo que es justo. Hablan aquí de cambios de contratos. Bueno, sí, hay cambios de contratos. Corfa y Urbaser también suben muchas veces el recibo, pues prácticamente todos los años. Y aquí todos los años también se suben las tasas. Y aquí hay una cuestión, que si ustedes recuerdan, el año 2013, creo que fue cuando Sogama propuso esta subida, Sogama lo acompañó de informes y unos estudios técnicos y unos estudios de viabilidad, creo que a 10 años vista. Porque aquí en el Ayuntamiento de Narón se suben las tasas y se suben los precios públicos sin prácticamente estudio ninguno. A pesar de que algunos de los socios del gobierno prometía que iba a hacer auditorías de tasas porque creía que pagábamos mucho en otras auditorías, y ahora se suben las tasas y además se suben eso, sin ningún tipo de estudio. Y aquí Sogama lo hizo en. base a un estudio, en base a uns criterios e explicando por qué. Que ustedes non están de acuerdo, bueno, pues ustedes reclaman, pero legalmente hai que pagar las cantidades que se deben y legalmente se puede hacer de la forma que se hizo. Y además, quería comentar unha última cuestión, señor alcalde, que es, usted non necesita la autorización de este pleno para seguir con la reclamación. Yo no acabo de tener claro cuáles son los motivos por los cuales bueno, quiere usted contar con la complicidad de este pleno. Jurídicamente necesario. Precisamente ahora, hace esta reclamación no necesita la autorización del pleno para hacer Para presentar la acción ante el Tribunal Superior de Justicia, y en base a que estamos hablando de un servicio público, tiene que ser el pleno que se manifieste para esa autorización. Vamos. Outra inexactitude, non, a que me.